Para entender a historia das Marías hai que coñecer primeiro o país no que vivían. O como, no medio da escuridade, elas eran un raio de luz. O que había detrás delas non falaba só delas, falaba do tempo en que elas viviron. E falaba a súa historia de por que esas mulleres viviron así e desa maneira. E iso tiña que ver cunha historia realmente tráxica, que esa historia é a dictadura. A dictadura que hubo en España durante 40 anos, e elas vivían así por esa dictadura. Neste contexto, Compostela non era unha cidade calquera. E iso marcouno todo. E a min o que sempre me impresionou era aquel Santiago de que vos estou falando, os anos 60 era un Santiago horrible, era un Santiago negro, oscuro, cheo de curas, chovía moito, era un Santiago de verdade sin luz. E elas, con aquelas roupas que traían, eu tamén era unha rapaciña, bueno, pois tiña 15, 16 anos, o que me impresionaba era aquelas roupas que traían, non? Aquelas mulleres escuálidas, pero estaban escuálidas. E o barrio no que naceron, a Rúa do Espírito Santo, aínda garda a súa memoria. Estamos fora de Portas, estamos nun dos barrios que circunvalaba a zona bella, moi operario, moi popular, este é o camiño que se dirixía ao que chamaban as hortas de Prazo, que era unha entrada de alimentos para Compostela. Había un fielato aí aquí si baixades, e aí está o río Corgo, aí había un fielato en dirección a Vite, entón era unha das saídas da cidade que se dirixía as crónicas din que estaba moi vinculada en certa altura a toda ao movimento libertario sindical que existía en Compostela nos anos 30, que estaba moi vinculado con o sector da tipografía, por exemplo, ou coa industria dos perfumes de Vidoría. Bon, tamén había como era moi pouco impermeable o mundo sindical, unha vez estaba na CNT e o mesmo persoa, e a seguinte estaba no UGT representando, porque a mellor nese sector era mayoritaria e afiliábanse ao sindicato que funcionaba en cada sector. Pero aquí parece ser que nesta rúa a CNT tiña moito peso. Tanto peso que o Concello estaba gobernado por unha persoa da esquerda do Partido Galeguista e a cidade era unha cidade moi progresista e houve, entón, entre outras cousas aquí houve que